Como vedes, os factores ambientais, bióticos e abióticos determinan que tipo de comunidade vexetal nos podemos atopar nun determinado lugar e, polo tanto, as especies de flora e tamén de fauna que nos imos encontrar. Prestad atención, porque esta idea é esencial para entender todo o que vos temos que contar nesta viaxe.